Por que credes que é importante compartir opinións do Clube de Lectura? Para obter novos puntos de vista do mesmo que ti leches. Pois para compartir con alguén a túa opinión sobre o libro. Para comparar o teu punto de vista sobre o que liches con outras persoas. Podes sacar aspectos positivos do libro que estiveches lendo que o mellor ti non te deches de conta de que estaban, pero outra persoa sí. Eu penso que sí, xa que podes compartir as túas opinións dos libros que liches, aconsellar que a outras persoas que os lean. Eu penso máis ou menos o mesmo que Alba. Somente que así por internet é un pouco máis aberto, porque poden haber máis persoas que as que están no club de lectura físico. Pois que está ben, porque así tamén usas novos métodos, non só no club de lectura, senón a través deso tamén. Pois eu penso que tamén está moi ben, porque podes atopar xente que teña os mesmos gustos que a ti, e podes compartir libros que vos gusten, e que o mellor outro non coñecía, pero eso. Eu estou lendo Cansados Lodos, de Suso de Toro. Eu, bueno, empecé a ler este libro porque xa lien antes deste autor A Sombra Cazadora, e, bueno, recomendoume unha amiga, e gustoume moito, é unha novela moi entretida. Xa, bueno, Suso de Toro leva sempre, fai, dixo, di, que conta, relata sempre a mesma historia. E, bueno, está me gustando moito. Eu estou lendo A Praia dos Afogados, de Domingo Villar. É unha novela policial que me está gustando moito, xa lín a primeira parte. E, bueno, estamos esperando pola terceira. Gustou moito, como escribe o autor. María, ti que estás lendo? Eu estou a ler Tres segundos de memoria, de Diego Manxeiras, que é unha historia relatada en primeira persoa por un rapaz que vive só e, bueno, en fin, que vai contando como é a súa vida e tal. Está me gustando moito, especialmente polos... Ai, porque hai cachos nos que son moi reflexivos, entonces gustame moito eso. Laura, ti que estás lendo? Eu estou lendo Que me queres amor, de Manuel Rivas, que, bueno, é un autor que me gusta moito porque ten unha maneira de escribir moi... moi revirada, pero que me fai pensar, bueno, gústame, son relatos todos distintos, bueno, está moi ben. No noso coloxe temos un club de lectura que se chama As Pintores Daltónicas, e que nos reunimos nos recreos cada certo tempo para contar as opinións que temos sobre o libro que estamos lendo. Bueno, este trimestre estamos lendo varios libros diferentes. Bueno, temos unha páxina web, na páxina do colexio, Cepeidos Dices, non sei como sigue, pero bueno, buscade en internet. Bueno, temos ali o noso blog, onde comentamos os libros que estamos lendo. Eu teño algo que incluir. Que quería dicir que no noso clube de lectura non só lemos libros actuais, senón tanto lemos clásicos como Ray Lear, Romeo e Julieta, como poesía de Lois Pereiro, pasando por Cornelia Funke. E, bueno, ademais de ler nas nosas reunións, comemos magdalenas, tartas que nos fai o noso profesor, que están moi ricas.